noites. Hoxe vamos a falar de dúas cuestións. Unha moi rápida, que non creo que nos leve máis de 5 minutos. Moi rápida, que vai ser unha proposta de tráfico. E despois xa vamos a falar de Pexón. Unha charla de Pexón que vai ser a primeira de moitas que desde hoxe vamos xa a volver a retomar, porque é certo que levamos, se non recordo mal, desde o mes de abril sin ter charlas do Pexón. Entón, seguimos con o noso compromiso de falar cos veciños, de explicar as propostas aos veciños e de seguir traballando no documento. Pero, bueno, como digo, e antes de nada, como sempre, isto é en directo, non falamos a través dun plasma, falamos en directo, non uso micrófono, creo que se me escoita ben polo fondo, sí? Sí. Por lo tanto, nada, un poquinho de silencio, por favor, un poquinho de atención. Temos toda a noite e hasta fin de ano, se é necesario. Quero dicir con isto, toda o presente, calquer veciño, veciña que estades aquí hoxe, que querades facer unha pregunta, que querades facer unha crítica, que querades protestar, por favor, a única condición que esperedes ao final, sí? Esperades ao final, porque senón son moitos planos e moita documentación e se estamos interrompidos isto se vai alargar hasta as uvas do 17, non de pasado mañá, senón do 17. Por lo tanto, a única condición esperada ao final, anotade a pregunta, anotade a crítica, anotade o enfado e anotade a protesta, porque falando de Pexón, pues entendemos que a cuestión é importante. Ben, non me estendo máis. Vamos a falar de tráfico 5 minutos nada máis. Desto, se queredes preguntar tamén ao final, por favor, e así enlazamos unha cousa coa outra. Desde o goberno, e nós chegamos ao goberno facendo un plantexamento de que queremos cambiar un pouco a fisonomía do pueblo en canto ao uso do vehículo. Para nós o fundamental é os peóns, o ciudadano, a xente que se move a pé, despois son as bicicletas, despois o transporte público, os camións, os coches e os camións. En base a eso, e en base á necesidade de dar maior seguridade vial, e en base á necesidade que estamos atopando de darlle un revulsivo económico a determinadas áreas comerciais, bueno, pois estamos facendo un estudio de peatonalización e de cambio de sentidos de tráfico desde o Monte da Vila, Luisa Mestre, Rosalía de Castro e saída ao Grove. Hoxe, por iso digo que só van a ser 5 minutos, só vamos a falar do Monte da Vila. Por qué? Bueno, vamos a falar concretamente de toda esta área de aquí. Monte da Vida, Baixada a Bouzas, Lepanto, Conricado, salida entre outras. E hoxe falamos desto. Para anunciar públicamente a todos os veciños que a partir da semana que ven, a partir da semana que ven, cambiamos o sentido do tráfico, sobre todo nesta parte de aquí. E como cambiamos? Bueno, pois cambiámoslo do seguinte xeito. Vamos a empezar, esta é a Castelao, esta é a Lepanto, aquí non cambia nada, é dicir, calquera que veña de Luis Casais vai a poder subir polo Pombal para arriba para o Monte da Vila, e se colles a calle 14, a Castelao, podes meterte polo Pombal e baixar para baixo e facer este movimento. E ainda que aquí non aparece, tamén vas a poder subir para a esquerda. É dicir, este primer tramo queda exactamente igual que o que temos agora. Exactamente igual. A partir de aquí, isto é a subida de Lepanto e este é o pabellón antigo, este que está aquí abaixo, sí? Como vedes, isto está igual, pero a partir de aquí hai un cambio. En a parte esta de Conricado vai quedar prohibido aparcar, en este tramo porque temos o aparcamiento detrás do pabellón e desde xa fai uns días hai un aparcamiento aquí que é a nivel público e que todos vamos a poder utilizar. Por lo tanto, queda prohibido aparcar en este tramo de Conricado. Vai a ser de doble sentido, ainda que é certo que en algún tramo dous coches non collen moi ben, pero bueno, non queremos limitarnos só a un sentido. Por lo tanto, queda prohibido aparcar. Seguimos po pabellón exactamente igual que está ahora. Isto é o tramo, isto é a Casa de Cultura onde estamos ahora.
este é o tramo da Casa da Cultura, queda prohibido aparcar diante da Casa da Cultura, queda prohibido aparcar diante da Casa da Cultura, facemos un carril de subida e un carril de baixada, pero queda prohibido aparcar aquí diante. E agora explico por qué. Este é o centro de salud, seguimos con todo o aparcamiento que hai diante do centro de salud e continuamos o aparcamiento hasta a parte de arriba. Continuamos o aparcamiento hasta o campo de fútbol. Por lo tanto, donde ahora non se vai a poder aparcar diante daqui da Casa da Cultura, vamos a poder aparcar aquí. E máis, incluso ganamos máis aparcamentos aquí que os que había aquí abaixo. E agora sí, de aquí, desde esta esquina que estamos aquí, esta Casa da Cultura, este centro de salud, de aquí, solamente vai a ser de subida. Solamente de subida. Salimos do novo pabellón e de salida para aquí. Salimos do campo de fútbol e do centro de salud e de subida. Dirección ao instituto. Como vedes, ganamos todo este aparcamiento e aínda que xa me advertiron, o aparcadoiro non está moi ben pintado. Por qué? Porque a nosa intención é entre o muro do centro de salud e o muro do instituto e os aparcamientos hai que facer unha senda que vamos meter nos bordillos, os pivotes, para que todos os rapaces que vayan para o instituto vayan por esta beira. Todo isto alrededor vayan por esta beira. E, como aparcamos aquí, quedan protegidos dos coches que suben. Por lo tanto, os coches suben por aquí, aparcamos a este lado, e os peóns, os rapaces, principalmente, que van ao instituto, van a ir todo por aquí, máis protegidos do que van agora, porque agora se pode subir, baixar, e, por lo tanto, hai doble. Continuamos o único sentido, isto é a entrada ao instituto, e xa como vedes, baixadas bouzas, só se vai a poder baixar, xa non se vai a poder subir polas bouzas, solamente se vai a poder baixar, e como moito, para os que viven aquí, e en todo caso, se sales do centro de salud e vas para a zona de Rons, terra de Porto Modelo, das a volta e poderías baixar e dar toda a volta ou meterte por aquí e salir por diante da Casa da Cultura e salir para Corricado, entre Hortas e a 14. Por lo tanto, a partir da semana que ven, este é o novo sistema. A partir deste punto, solamente se vai a poder subir e solamente se vai a poder baixar. Queda prohibido subir por aquí, queda prohibido baixar por aquí. Facemos este movimiento. Aquí cortamos e baixamos. ¿Sí? Bien. Como vos decía, este é un cambio que queremos anunciar e é un cambio que a partir da semana de que ven queda establecido. Quedamos todos advertidos. A policía vai estar nos días informando, pero que saibamos todos que a partir de ahora isto queda así. Sobre todo, a semana siguiente que empeza o instituto, queremos que os rapaces vayan por aquí e, sobre todo, autobuses e os coches fagan este traxecto por aquí, este sentido, e baixen. Non se vai poder subir e non se vai poder baixar por este tramo. Ganamos todo este aparcamiento que temos en este lado, vamos a ganar un aparcamiento que temos tamén aquí ao lado do campo de fútbol e, por lo tanto, creo que a pérdida destes aparcamientos de aquí, que son 8, 9, non son máis, os ganamos aquí con diferencia e permitimos maior fluidez no tráfico. Ben, esta é a primeira proposta, como vos digo, estamos estudiando moitas máis, pero como implican cambios moito máis importantes e tamén vos adianto algunha peatonalización de algunha calle importante, eso vamos a ir explicando nas próximas semanas e meses. Pero que saibades que en este 2017 estamos traballando para empezar a cometer estos cambios a nivel de tráfico e de peatonalización, porque non solamente vai ser peatonalizar unha calle, é peatonalizar unha calle e cambiar o sentido do tráfico en determinadas calles para permitir esa mobilidade. E, por suposto, unha das cuestións que seguimos traballando é intentar conseguir bolsas de terreno para facer algún aparcamento. En calquer caso, e xa remato o tema do tráfico, insistimos en esta cuestión e o aparcadoiro no 90% dos días do ano no Corgo, no Porto, temos moito aparcadoiro e desde o Corgo hasta a calle Castelao non son máis de 4 minutos andando. En calquer outro sitio que vayamos por aí adiante seguramente andamos moito máis do que andamos aquí. É dicir, é un cambio de educación, é un cambio de cultura, é un cambio de chip.
Os peóns, os primeiros, os que temos que disfrutar da calle, os primeiros somos nós, e despois os coches son os últimos que se teñen que mover. Ben, entonces, con isto remato o tema, como decía, baixada a Bouzas, rematamos o tema do tráfico, e agora, vamos a ver, aquí, bien. Como digo, vamos a estar abertos a calquer pregunta que nos queran facer, a calquer crítica, a calquer protesta. Tanto do que acabamos de falar do tráfico, como que vamos a falar ahora xa do pexón. Intentarei ser breve e rápido para que todos podamos ver, para explicar na medida do posible o que estamos propoñendo e, sobre todo, para que teñan a oportunidade de preguntarnos e de intervir, porque de eso se trata. Hoxe vimos a falar, lógicamente, de pexón. Como decía antes, no mes de abril tuvemos as últimas, San Vicente, Aria e Cominiño, estuvemos falando dos núcleos rurales, perdón, e hoxe empezamos a falar de casco urbano. Como ademais, como ben saben, hai 4.140 alegacións que se presentaron no seu día, 4.140 alegacións, levamos estudiadas en torno ás 3.900 alegacións, 3.900, e nos quedan a de hoxe 400. E como temos o compromiso, vámonos a estar respondendo. Tamén quero adiantar unha cousa. A maioría, e non quero falar, pero o 80% das alegacións estánse aceptando. A maioría, máis do 80% das alegacións estánse aceptando. E máis, o que hoxe vimos a falar aquí está recollido prácticamente na súa totalidade das alegacións presentadas polos veciños do Grove, polos propietarios do documento. Bien, isto é o que vimos falando. Ahora mismo xa estamos en elaboración de proposta de partidas e a ronda de consultas veciñais, porque, como digo, isto é a primeira de moitas que vamos a empezar a facer xa. Posiblemente en 10 días teremos outra e a partir de aí moitas máis, porque hai moito que falar do pexón e moito que explicar no pexón. Pero permítame que lles explique un pouco máis. Seguimos cos mesmos criterios que nos marcamos ao principio, que sea un documento real, que teña beneficio colectivo, non individual, colectivo, sobre todo que contemple os dereitos que xa existen. Hai dereitos urbanísticos que os veciños, os propietarios teñen e que de algún xeito temos que seguir preservando, e desde logo o que nos habíamos comprometido, eliminacións de SUNC, de peón e de SUED. E, por suposto, este é un documento que hai que seguir traballando. Ben, hoxe vamos a falar de casco urbano. Se adianto, e algún se vai a decepcionar, non de todo casco urbano, vamos a falar dunha parte, pero principalmente hoxe vamos a falar dun dos grandes problemas que tiña o documento, que era que pasaba cos edificios fora de ordenación. Vamos a falar principalmente da eliminación de SUNC. O SUED hoxe posiblemente non os vamos a tocar, eso será para unha próxima reunión, e algunha proposta de melloras técnicas que introduce esta nova documento. Teño que dicir que desde o mes de abril non temos feito máis reunións. A primeira culpa é nosa, do goberno, e temos que asumir, pero sobre todo, por qué? Porque no mes de outubro entrou o reglamento da lei do suelo. No ano 16, en febreiro deste ano, aprobouse unha nova lei do suelo. Cada 2 anos aproba unha nova lei do suelo. Temos unha nova lei do suelo, e en outubro aprobouse o reglamento da lei do suelo. E o reglamento nos dice como temos que artellar determinadas cuestións técnicas de edificabilidade, de alineación e de como. Iso é unha parte do retraso, non é excusa. Os que podemos estar fallando somos nós. Esta charla posiblemente había que tela feita no mes de outubro, estamos en decembro, por lo tanto non podemos máis que aceptar a crítica de que nos estamos retrasando. Pero bueno, hoxe vimos a trasladar documento. Isto non vale para moito, pero vale para señalar a todos os presentes que hoxe vimos a falar daqui ao norte. Básicamente vamos a falar de toda esta área.
de toda esta área. Esta área de aquí, sobre todo todo que ten que ver coa graña e sobre todo todo que ven que ter cos suets e algunhas cuestións máis, como vedes o que está en vermello son os suets, eso vamos a deixalo para próximas charlas. E quero tamén avanzar outra cousa. Isto é un borrador. Isto é un borrador. Estes documentos estánse traballando, como decía, con dous criterios. Un, coas alegacións presentadas por os propietarios. Dous, partimos dun documento base que son as normas subsidiarias que están aprobadas no ano 96. Por lo tanto, hai un documento urbanístico que son as normas subsidiarias do 96 e hai as alegacións de veciños. Con esas dous ferramentas estamos traballando e estamos a empezar a facer as propostas. Así pois, hoxe, máis menos, vamos a falar de toda esta área e algunhas cuestións quedarán para a próxima reunión. Foras de ordenación. Como se resolve o problema do foro de ordenación? Bueno, o foro de ordenación ten dous problemáticas, como ben sabedes. O foro de ordenación no casco urbano era cando determinábamos que se determinaba unha determinada altura e eu xa teño construído un edificio con máis alturas e automáticamente o meu edificio quedaba fora de ordenación, verdad? Iso era un pouco o problema que estábamos tendo. E hai dous tipos de edificación que a día de hoxe chamamos construccións disconformes co que poda plantexar a norma, co que poda plantexar o plano. Vexo que hai xente aí, perdón, no pasillo e eu quero que se vos metedes polo medio e por aquí na parede da rienda hai sitio hueco e aquí diante tendes un sitio con unha mesa que incluso vos podedes sentar. Ben, fora de ordenación. Como decían moitos dos veciños e dos propietarios, aquí hai sitio para sentarse. Como dicían moitos propietarios, é que eu fixe no ano non sei canto un edificio con licencia baixo máis 3 e agora resulta que me metedes baixo máis 2 e me queda fora de ordenación. Que pasa? Bien, todos eses edificios que teñen licencia e que agora poden cambiar por esa cuestión se vai a recoller a través de unha ordenanza específica dentro da memoria do PEXON. O PEXON basicamente son dous documentos, os planos e as ordenanzas. As ordenanzas que é a normativa urbanística que hai que aplicar en cada sitio, que hai que aplicar en cada calle, en cada rúa, en cada espacio, en cada barrio. Entonces, a través das ordenanzas se vai a recoller unha figura que vai a ser o volumen total existente. E todos esos edificios van a quedar totalmente recollidos, independentemente que na rúa quede baixo máis 2 e eu teño baixo máis 3. Por lo tanto, en primeiro lugar, queda resolto ese problema. Eu vou a ter, no PEXON vai quedar recollido todos e cada un deses posibles edificios, desas posibles viviendas colectivas, que van a quedar recollidas como un volumen totalmente independiente e un volumen recollido na altura que teña. Por lo tanto, estas edificacións van a quedar recollidas dentro do PEXON singularmente en ese sentido. Van a quedar así. Antes quedaban totalmente fora de ordenación. E fora de ordenación era todo o edificio. Ahora van a quedar recollidas, por lo tanto, son viviendas e edificios que se van a poder seguir deixando en herencia, que se van a poder seguir hipotecando, que se van a poder seguir conservando, mantendo, reformando. Xa hai algún caso que as normas recollen, como os edificios de Villarcha. Bueno, pois un sistema parecido a eso é o que ahora se colle. Que pasa? Certo é que todos temos que vernos diante do espello de vez en cando e certo é que hai outros edificios que foron feitos daquel xeito, que non cumplen a normativa. Quero recordar que no pueblo do Grove, desde o 96, pero xa desde todos estes anos, a altura máxima é baixo máis 3. É dicir, todo o que supere baixo máis 3 é ilegal. ¿Sí? E ahora ides a dicir, ostra, pero eu teño un baixo máis 5. Pois vale. Pero iso é ilegal. O tope é baixo máis 3.
Certo é que hubo edificacións que se fixeron nos anos 80, que nadie abreu un expediente de infracción urbanística, non se abreu ninguna actuación, e quedou así, e iso caducou. E a día de hoxe xa non podemos facer nada, porque caducou. Que pasa con eses edificios? Que pasa con eses edificios? E eu intento sempre falar claro con todos vós. O que ten un baixo máis 7, o que ten un baixo máis 6. Que pasa con eses edificios? Ben, todos eses edificios que xa están construídos fai anos e que non teñen aberto a día de hoxe ningún expediente de infracción urbanística, porque no seu día foron ilegales, pero se deixou pasar 20 anos, 15, 30, e a día de hoxe eso caducou, por lo tanto están na legalidade. Bueno, pois esos vanse a poder regularizar, pero, insisto, que non teña ningún tipo de expediente aberto. Vanse a poder regularizar, pero, a diferencia da altura que teñan, é dicir, a diferencia de pisos, se eu podía construir baixo máis 3 e teño baixo máis 5, o que vamos a estipular é unha ordenanza fiscal onde vas a ter que pagar por eses 2 pisos de máis, pagar un imposto como se estuveras pedindo unha licencia para construir. Por que? Porque ainda por riba de que tes 2 pisos de máis, cando non podías telos, que polo menos pagues por eles. Sí? Fai pouco a Xunta fixo algo parecido coas casas que estaban en suelo rústico. Abreu un plazo para legalizar eso, pagando unha serie de impostos e entonces quedaban regularizadas. É dicir, eses edificios sin licencia, que non teñen infracción, que non teñen expediente aberto a día de hoxe, que levan así moitos anos, non é dicir que os vamos a legalizar. Non é legalizar, é regularizar, de tal xeito que se van a poder hipotecar, que se van a poder deixar en herencia, que se van a poder registrar no rexistro da propiedade, pero antes de todo ese proceso, hai que pagar impuestos no Concello do Grove. O Concello do Grove ten que recibir unha compensación económica, digamos, e vou definir suavemente, entre comillas, pola ventaxa que algún pudo ter fai 20 ou 30 anos. Por lo tanto, a forma de regularizar eso vai ser pagando esa tasa, ese imposto. E despois, eso sí, nós temos dito as ilegalidades que son ilegales a día de hoxe con expediente de infracción, con sentencias de demolición, eso o Pexón non legaliza, eso o Pexón non regulariza, eso vai seguir sendo ilegal e vai seguir seguindo o seu trámite. Por lo tanto, que nadie espere que ten unha orden de demolición sobre algo e que vai a vir o Pexón e que o vai a resolver. Non. Nos confundimos se estamos falando deso. O que sigue ilegal é ilegal e o Pexón non legaliza. Por eso insistía tanto na diferencia entre estes edificios que xa caducou e que legalmente non podemos facer nada, a estes edificios que ten un expediente de infracción aberto e que están nun proceso de infracción e de legalidade. Por lo tanto, vamos a resolver o foro de ordenación con estas 3 propostas, principalmente as 2 primeiras. O que o fixo ilegal e lle cambia vai a quedar recollido, non vai a ter problema e vai a conservar todos os seus dereitos. O que no seu día fixo unha vivenda, un edificio ilegal, 2, 3 pisos ilegales, oye, polo menos paga por eles. Entonces, vas a ter que pagalos para poder ir a registrarlos ao registro da propiedade e, por tanto, patrimonializalos. Ben? Por lo tanto, en ese sentido, estamos dando unha solución ao ámbito que era fora da ordenación. Disculpad, pero xa estou sonando un pouco isto. Ben, seguimos. E agora vamos ao meollo da cuestión, non? O que vimos aquí e o que queren ver todos. Isto é os planos, non? E o SUNC. Ben, vamos a falar, principalmente hoxe vamos a falar de SUNC. Por lo tanto, ainda que vamos a comentar algo do SUED, xa adianto que os SUED quedan para próximas reunións. Porque, ademais, acórdense dunha cousa, os SUED, como ben falábamos sempre, son bolsas de terreno onde hai moitos propietarios implicados e o noso compromiso é reunirnos con eses propietarios e entre todos maioritariamente tomar decisións. E
E iso vai a ser convocatorias que vamos a empezar a facer a partir, xa que digo, que despois de Reis empezamos a ter xa as primeiras. Convocaremos públicamente, sempre van a ser reunións abertas, donde todo veciño vai a poder asistir, pero vai a haber algunhas que van a ser determinadas para uns suelos determinados. Entonces, aí iremos convocando pouco a pouco ese suelo. Ben, que nos pasa co Zoom e co Suet? Pois nos atopamos con tres situacións. Con tres situacións. Unha delas, as que se eliminan. Quedan eliminadas e xa está. E agora queremos explicar que consecuencia vai a ter pos propietarios que no PSOE do 2014, que está aprobado, tiña que estar nun Zoom, e se eliminamos ese Zoom, que lles vai pasar? Temos que ser todos conscientes do que pasa. Isto cambia a cousa, non é eliminar unha rayiña e xa está. Cambian cousas. Pero hai que un tipo de Zooms e de Suet, que isto parece sueco falar así, hai un tipo destos que cuidado. E aí estamos facendo consultas técnicas, consultas xurídicas con asesores, porque non é tan fácil. Por que? Porque están recollidos nas normas subsidiarias, cousa que non se nos había explicado no PSOE do 2014. E se está recollido ese Zoom, que antes se chamaba unidade de execución nas normas subsidiarias, hai uns dereitos dos propietarios. E deso temos que falar, señores propietarios. E iso son os Zooms e os Suets que nos temos que reunir e falar para que os propietarios sean conscientes de onde estamos, cales son os seus dereitos e a onde podemos chegar. Por lo tanto, hai algúns que se crearon no documento 2014 que, como pediron os propietarios a través da alegación, se poden eliminar. Hai outros que pediron eliminarse, pero hai normas subsidiarias, e hai outros que si hai pouquiños, creo que hai dous, que os propietarios dese suelo os aceptan. E se os veciños os aceptan, a máxima aquí é isto o decide o veciño. Sin os veciños isto non é. Por lo tanto, se os veciños dicen que eu quero que me manteñas aí o suelo, se vai a manter. Nós non temos máis interés en poñer máis Zooms, menos Zooms ou máis. Bueno, pois empezamos entonces, sí? Empezamos polos que se eliminan, pero sobre todo quero insistir que todos sexamos claros que se eu pido que me saquen dun Zoom, iso ten unhas consecuencias importantes respecto ao meu terreno, é moi importante. E vamos a empezar, para empezar, como lles decía, a liña vermella, este é a Ponte da Toxa. Como ven, aquí había o Zoom 6, sí? Poden ver isto, hai o Zoom 6, isto xa eran Suets, isto é, bueno, xa se sitúa todos ustedes, Hotel Puente da Toja, Montemar, o que era antes Posado Mar, se Posado Mar, e subimos por aquí, sí? Aquí había este Zoom, donde, entre outras cousas, determinada abrir ese vial. A nosa proposta é eliminar ese vial e eliminar ese Zoom, queda eliminado. Xa non se abre vial por aquí e, por lo tanto, xa non queda ese Zoom, porque era unha das determinacións que nos habían pedido os propietarios desa zona. De tal xeito que, ademais, isto de aquí iba todo metido nun Suet, sí? Todo iso iba metido nun Suet e se saca tamén dese Suet. Por lo tanto, de aquí, desto xa falaremos outro día. Pero hoxe, isto queda fora do Suet e isto queda fora do Zoom. Como vedes, aquí había un vial que agora xa non hai. Sí? Isto era unha proposta que nos fixeron os propietarios da zona. Non hai problema ningún, se pode sacar, porque además nas normas subsidiarias non se recomen. Perdonen un pouco o orden, pero queremos falar daqueles que se eliminan directamente e despois falaremos dos outros, sí? Por lo tanto, xeográficamente ou a nivel de calles vamos a ir dando algún salto, pero rápidamente nos situamos. Aquí había, isto é San Roque, sí? E había todo este Zoom aquí detrás de San Roque, que o desenvolvía, que daba parte de atrás de Entre Hortas, sí? Ben, pois o mismo, as alegacións din que se saque, e como vedes, isto é San Roque, e a día de hoxe aquí non hai Zoom. Licencia directa, ordenanza 1. Porque é o que nos pediron os propietarios, e en ese sentido non temos maior problema.
Seguimos avanzando. Xa me adianto. Esta é a iglesia e este é un Zoom. Deste Zoom falaremos despois. Deste Zoom falaremos despois, sí? Pero aquí había un Zoom, isto é o cementerio, e había un Zoom por aquí, que como vedes queda eliminado, e tamén queda eliminado o que estaba aquí diante, sí? Todo en torno do cementerio había un Zoom, os propietarios non estaban de acordo con ele, e como vedes era este Zoom, e agora queda eliminado, tal cual está. Como lles decía, claro, que quede eliminado quere decir que a través do Zoom isto se podía desenvolver, ainda que isto quedaba con unha zona verde, que quedaba con unha zona, isto de aquí, edificable, e aquí para equipamento, lógicamente iso se perde. Iso non se pode facer. Se eliminamos de aí o Zoom, isto cambia a situación e, por tanto, xa non se pode facer. E isto explicaremos en algún outro que é moito máis claro, sí? Pero temos que darnos conta desa cousa. Se a mí me sacas do Zoom, temos que recordar unha cousa. Para eu poder edificar, a primeira condición é que a miña parcela en casco urbano, que se ten que convertir en solar, ten que dar a vial público. Se eu non teño un vial, non podo edificar. A forma de abrir un vial é a través dun Zoom, ou que o abro ao Concello directamente, que iso son outras opcións, ou a través de cesións dos particulares, que iso tamén é outra cesión, pero ten que estar recollido na norma, no pexón, e na maioría de fórmulas é a través do Zoom ou do SUET, porque son instrumentos de urbanización. Bien, este é Rosalía de Castro, e aquí había outro Zoom pequeniño, a Tafona, outro Zoom pequeno que había este vial para edificabilidade a toda esta parcela interior, ¿sí? Bien. Esto se saca. Pero aquí quero explicar, claro, a través do Zoom habías este vial, isto todo ahora é un fronte, non? É un fronte diante de Rosalía de Castro. Ti abres este vial, podes edificar aquí, baixo máis un, baixo máis dous. Bien, isto era, a partir de aí era edificable coa condición de abrir estos viales, este máis este. Se ti saca o Zoom, queda eso, pero que pasa cos viales? Os viales xa non se abren. Se non se abren viales, estes de aquí van poder edificar porque dan a Rosalía de Castro, pero este terreno de aquí xa non vai poder edificar. Quero dicir, as consecuencias de sacar o Zoom son estas, E volvo a insistir, non temos maior interés en poñer máis ou poñer menos. Eso non depende de nós, eso depende dos veciños, pero ten consecuencias. Certo é que, claro, para abrir estes viales que teñen que costear estos son os propietarios do Zoom ou aquela gente promotor que quera desenvolver eso. Aí nós xa non nos metemos, pero alguén o ten que abrir. Se nós o sacamos, estes viales, señores, xa non son así, e, por tanto, eu, se teño aquí esta parcela aquí, xa non podo edificar. Pero, bueno, en principio, a proposta é esa, insisto, isto é un borrador, como borrador é susceptible de cambiarlo e de modificalo. Aquí, hoxe, non hai nada definitivo. Isto é un avance, isto é un borrador, e seguimos traballando neso. Por lo tanto, vamos a seguir traballando. Isto é Rosalía de Castro e este é un dos Zooms máis importantes que había, que era a parte de atrás de Conchases e parte da Carballeira, ¿sí? Nos situamos. Isto é Rosalía de Castro e isto é Conchases. E isto é o cementerio. ¿Sí, non? Vale, pois aquí había unha proposta porque todo isto era un Zoom. Todo isto era un Zoom. Como vedes aquí na zona punteada. Bien. A nosa proposta é que non haxa Zoom. Ahora ben, este vial e este vial que non abre. E por que o poñemos así? O poñemos así porque así está recollido nas normas subsidiarias do 96. Por lo tanto,
Este vial de aquí non é idea nosa. Este vial de aquí está recollido, e isto, tal cual aparece ahora aquí, está recollido nas normas subsidiarias do 96. Ahora ben, a pregunta é, quen vai abrir estes viales? Tal como está recollido isto, claro, para edificar por aquí, teño que abrir este vial a través de cesión, a través do soterramento, a través dese SUM, porque senón seguramente vou perder esa edificabilidade que conseguía nestes terrenos a través do SUM, nestes terrenos, pero para poder edificar en estes terrenos interiores teño que ter estes viales abertos, porque se non hai vial non se pode edificar. Eso é unha cuestión que nos temos que meter claro. E a forma de abrir viales, ou os fai o Concello, que xa lles adianto que cartos non hai, para abrir viales, algún se poderá abrir, pero a maioría non, e se non é a través de cooperativas de urbanismo ou a través destes elementos de desenvolvemento. Por tanto, ahora empeza o análisis dos propietarios. Que situación me interesa máis? Esta que me propoñía ou esta que ahora propoñemos ahora? E, por certo, esta é tal cual está recollida nas normas do 96. Para esta zona concreta, igual que para moitas outras, temos que partir de aquí, porque está nas normas. Porque está nas normas así recollido. Pero, bueno, en principio, o SUM desaparece desta zona. Pero, como les decía, hai viales que a ver como se resolve eso. Por eso temos que ter reunións cos propietarios implicados en diferentes zonas. Este é esta é a baixada a Hortos, esta é a parte de arriba da Carballeira, aquí é onde está o moinho, perdón, a fonte, sí? A fonte da Roda. Aquí isto vai para a terra de Porto e por aquí vai a baixada de Porto. Ben, aquí había outro SUM que tamén nos pidieron eliminar. Este SUM era para abrir este viale que salir aquí máis ou menos, se non me sirven mal, creo que é frente Golosos, sí? E con este vial se daba edificabilidade pois a estes terrenos aquí principalmente. Bien, isto desaparece, pero se isto desaparece, o que antes era un vial pasa a ser suelo. Se isto todo é suelo, isto de aquí non se pode edificar, porque non vai ter acceso a vial. Por lo tanto, volvo a incidir, abrimos un vial co SUM, podemos edificar, sobre todo esta zona, porque esta zona de aquí isto se está edificando e isto está, pero isto de aquí. Ahora ben, si eso o eliminamos, nos queda isto, e se nos queda isto, nos queda un suelo, sin vial, e por tanto, isto de aquí quedaría fora e queda parcela para lechugas, tomates e pouco máis. Ben, seguimos. Isto é a calle do Sol, isto é a Sierra, e aquí sabíamos un 90. Sí? Ben, pois isto tamén queda eliminado. Isto é a calle do Sol, isto é a Sierra, iso que entraba por aquí, se movía isto, salía por aquí, sí? Entra por aquí, sale por aquí, e era para dar identificabilidade a isto. Nos sacamos isto de aquí, por lo tanto, non hai xa vial, pero non hai vial, todo este suelo de aquí queda sin acceso e non se pode edificar. Por lo tanto, os propietarios desa zona tamén teñen que ser conscientes da situación. É dicir, isto queda así, pero, por lo tanto, queda así xa para sempre, porque no momento que se edifica aquí e no momento que se edifica aquí, xa non se vai poder acceder á parte interior. E iso queda en ese sentido así. Seguimos, por exemplo, a calle Aguieira, nos situamos a calle Aguieira, Condo Gato, Raposeira, ¿sí? Aquí había o SUM que desenvolvía toda esta zona, tamén era un dos importantes, era un dos grandes, e abrindo este vial nos permitía edificar esta parte de aquí, nos permitía edificar esta parte de aquí. Aquí había que ampliar este vial de aquí, e aquí tamén. Tamén foi unha proposta veciñal, propietarios, e se retira
Esto sería esto, por lo tanto, por aquí se pode edificar, por aquí se pode edificar porque estou dando a viales públicos, pero esta parte interior non teño acceso a ela e, por lo tanto, non podo edificar. Volvo a poñer a diferencia, non? Aquí abríamos un vial para edificar, se retira, retiramos, pero que temos que explicar as consecuencias, que todos sexamos conscientes das nosas decisións. As decisións sempre teñen consecuencias, pois aquí está. Isto queda así. Ahora, estes terrenos interiores non poden edificarse porque non dan a vial. Certo é que para facer isto, lógicamente, claro, todos os aquí implicados tiñan que participar, económicamente cubrir os costes, abrir os viales, facer a zona verde, o 10% de reparto para o Concello, iso sempre así cos xuncs, por lo tanto, esa era a cuestión. Ahora non, queda con licencia directa, pero todo isto de aquí queda sin esas posibilidades. O mismo, estamos falando aquí do esteiro en Terra de Porto. Isto é o parque de Terra de Porto, e aquí había outros xuncs, sí, nos situamos, isto é a Avenida do Conde, e isto é Terra de Porto. Sí? Aquí había este xunc para abrir este vial, dar un aproveitamento dunha zona verde, prácticamente solamente edificar aquí. Ben, ademais de que aquí hai unha sentencia judicial que nos obriga a abrir un vial de 5 metros por unha actuación, hai unha sentencia judicial que obriga ao Concello a abrir este vial, esta parte de aquí, bueno, pois a verdad que todos os de aquí protestaron e dixeron que non, porque isto daba hasta aquí. Pois esta é a proposta, o vial, que isto sí que hai que abrir, quedaría a través de cesión, a través dunha cesión, un vial un pouco máis amplio, e a poder edificar en esta parte e en esta parte con unha ordenanza 4.3, que iso é parcela mínima 300 metros vivienda unifamiliar. Parcela mínima de 300 metros, creo recordar, non espero non equivocarme, e a ordenanza 4.3. Por lo tanto, esa é tamén outra consecuencia. Aquí tampouco había moita diferencia. A cuestión agora é como se abre este vial aquí para darlle accesibilidade a isto. Aquí unha parte está aberta, por aquí tamén, bueno, igual era menos complicado. Isto é Rons, isto é a gardería. Aquí había un xun que tamén era dos grandes que recollía todo isto, toda esta área. Aquí de feito xa hai unha zona que tamén se ten ganado nun contencioso, isto vai quedar así, ordenanza directa 4.4, pero, sobre todo aquí sí que hai que explicar unha cousa. Aquí se elimina parte do xun, o outro queda para estudio. Por que? Como vedes, se elimina o xun desta parte de aquí. Isto queda fora, que é o suelo ese que viñan a amarillo, que ven agora hasta aquí. Isto aquí ainda hai que rematalo. Pero esta área de aquí, nas normas subsidiarias sí que había un desenvolvemento. Por lo tanto, se nas normas subsidiarias os hai, non é tan fácil borralo. Eso hai que ver agora como se la variante. Por lo tanto, isto queda fora, isto quedaría fora, por lo tanto, a través de licencia directa, pero isto de aquí queda pendiente de desenvolver e a ver como, porque nas normas sí que o recolle. Para que nos situemos, aquí isto é a guardería, máis ou menos. A mellor non está moi ben grafiado, pero isto queda fora do sur e do posible desarrollo, e isto tamén. Isto era o que se proponía, isto é un pouco máis ampliado, isto quedaba por aquí. Ahora, isto xa hai que recollelo por aquí porque isto queda fora, o que está de amarelo, a gardería queda fora, pero todo isto, que era o que se recollía, digamos que se elimina máis menos por aquí. Eliminado máis menos isto de por aquí. Isto de por aquí, de aquí a baixo. Isto queda. Pero isto de aquí é necesario definir, porque claro, aquí hai os viales que hai que abrir, ou que habería que abrir para darlle edificabilidade a esta parte interior de aquí. E iso sí que está nas normas subsidiarias, por lo tanto, estando nas normas, non podemos borrar así, porque sí, e despois explicamos por qué.
Ben, isto era a proposta, como xes digo, esta zona é a que queda un pouco aquí no aire, e isto, vale, pois, isto era o que falamos antes, isto é o como quedaría, bien, fora do sur. En calquer caso, eso sí que quedaría fora do sur. E aquí xa agora, avenida do, perdón, isto é a Gandariña, isto é parte do sur anterior, isto é a Gandariña, e aquí xa había un vial, un sur, que daba para parte de atrás de Conroibo, está toda a zona de Rons. Na avenida do Conde, como ven, aquí había un suet famoso que salía aquela rotonda, o número 9, e despois un peón, un sur, o 29, que había un vial para aquí, para dar tamén a parte de abaixo, este de aquí, sí? Se sitúen porque aquí vou falar de tres xuntos. E tamén había outro que era o 30, que isto sigue sendo a avenida do Conde, isto quedaba aquí como un sur, isto de aquí. Eses todos quedan eliminados e quedan todos con licencia directa, con ordenanza que agora non me acordo canto é a parcela mínima, pero quedan así, é dicir, como ven, esta é a Casa do Conde, pois desde a Casa do Conde hasta aquí, e por aquí había, aquí enfrente había un, aquí había outro para baixar, esos todos quedan eliminados, ¿sí? Todos eses quedan eliminados completamente. E despois, en Amegrove, en Porto Meloxo, había todo este sun, esta é a carretera xa de Avenida do Conde, aquí máis ou menos quedará Garavilla, isto xa é Vixen das Mareas, e había tamén todo este desenvolvemento e todo este sun, ¿sí? Todo este sun. Bueno, en principio, non llevemos moito sentido a iso, e, como ven, sí podríamos plantear abrir un vial, pero xa ese sun queda tamén fora. Isto é o que se proponía no Peixón de 2014, isto é o que se proponía no Peixón de 2014, como poden ver, e isto é unha proposta que estamos plantexando e estamos traballando. Entonces, todos estes que acabo de falar son SUNC que os propietarios non quixeron, que os propietarios dixeron que estaban en contra deles e que nós eliminamos. Volvo a insistir, ainda que me faga moi pesado, volvo a asistir sempre, e desde hoxe hasta todas as charlas que teñamos hai que volver a repetirlo. Salir dun SUNC ten consecuencias boas e malas. Estar nun SUNC, a ver se pode ser claro, estar nun SUNC, estar nun SUNC significa costear que a miña parcela deixa de ser a miña parcela e entro na unidade de execución, toda esta bolsa de desenvolvemento, hai que ceder o 10% ao Concello, un 15% de viales, zona verde e despois edificar, e iso ten uns costes, iso está claro. Digamos, esa era a parte que a maioría dos veciños non querían. Pero o SUNC o que me permite é urbanizar, abrir viales e poder acceder a parcelas que a día de hoxe non teñen nada. Pero insisto, isto queda así, estas son as propostas que estamos plantexando, son borradores, poden quedar así se os propietarios non teñen problema, ou podémoslas estudiar se os propietarios din, oye, vamos a estudiar eso. Lóxicamente, por un propietario non vamos a pillar. Aquí hai que reunirse todos os propietarios e tomar decisións mayoritarias. Isto é un borrador e son propostas. Ben, estos son os que directamente quedan eliminados. ¿Por qué? Porque as normas subsidiarias non decían nada deles. As normas subsidiarias non decían nada deles. Pero, e agora ven a parte non tan positiva da exposición de hoxe, e donde algún seguramente se vai empezar a retorcer e dizer, isto non é o que dixeste. Ben, agora ven a parte non tan boa. Hai unha serie de SUNCs, e xa digo que hoxe non vamos a falar de SUETs, ainda que agora algún vai a salir reflejado, explicarei por qué, pero hai algúns SUNCs que os propietarios nos dixeron, retira iso. Pero resulta que estaban recollidos nas normas subsidiarias. E no momento que está recollido nas normas subsidiarias, iso é un dereito que os propietarios teñen. E nós, o goberno,
A política, neste caso, non lle podemos sacar un dereito a un propietario. Que quero dicir? Para sacar os uns que agora vamos a falar, necesitamos reunirnos cos propietarios e que os propietarios tomen decisión. E unha decisión que vai a ser casi por escrito. Por qué? Porque eu teño un dereito reconocido nas normas subsidiarias. Ese é o meu dereito. E para cambiar ese dereito, nós non podemos facelo así, sacado e xa está. Eso é outro procedimento. É outro procedimento, outro proceso. Por lo tanto, moitos dos que están aquí presentes xa está dicindo: oi, o meu Zoom non saleu antes, seguramente está ahora. Que pasa? Bueno, pues vamos a falar deles. E insisto, con estes que vamos a falar agora e cos suetes, vamos a facer charlas máis reducidas para falar con todos os propietarios e decir claramente cales son as diferentes posibilidades. ¿Sí? Cales son as diferentes posibilidades. Para que nos situemos, vai un pouco tamén deslavazado, porque é certo que temos que conseguir as normas subsidiarias do 96, non é fácil telas a nivel digital, son casi digitalizadas desde fotocopias do propio documento, porque son do 96 e todas estaban en papel, non? Ben, isto para que nos situemos, isto é onde estamos agora, Casa da Cultura, aquí estaría o Instituto. Isto é a vía que baixa das Bouzas, o que falaba antes, que agora baixa de baixada, e isto, digamos, que sería para a Casa de Cultura, ¿sí? Bien, e isto é a Rúa Castelao. As normas subsidiarias recollen isto xa, recollen aquí unha unidade de ejecución, a número 2, que tiña que abrir este vial e que permitiría a edificabilidade de todo isto, ¿sí? O PSOE de 2014 proponía isto. Isto é o instituto, isto é o colexio, a escola infantil, isto é o instituto, isto é a parte que nos vai a dar a Centro de Salud e a Casa de Cultura. Bueno, isto se recollía antes así, se supón que isto, ao non estar dentro dunha unidade de execución, teria que abrir o Concello, a Xunta ou a Diputación. É dicir, estos viales serían de apertura pública, teria que telos abertos o Concello, pero este, por exemplo, xa está dentro da unidade de execución e non é así. Ben, isto era o que proponía o PSOE do 2014, por lo tanto, eliminar todo isto, algo se pode eliminar. Por qué? Porque, como ven, hai unha parte que vai por aquí que non está dentro desta unidade de execución. Eso se pode eliminar, de feito, eso se queda eliminado. A ver se me explico. Isto era moi ambicioso. Como ven, isto todo vai por aquí, ¿sí? Todo isto vai por aquí. Isto é Villarchao, todo isto vai por aquí. Bien. As normas subsidiarias, de aquí hacia Castelao, máis menos, o deixaba fora. Como ven. Pero esta área de aquí, non. Iso era unha unidade de execución das normas subsidiarias. Que quero dicir con todo isto? Que o que coincida os terrenos que están aí metidos e que coinciden coa unidade de execución das normas subsidiarias non é tan fácil sacalos. Non é tan fácil sacalos. Estamos consultando con asesores xurídicos e nos temos que reunir cos propietarios desta zona. Perdón, con estos de aquí, porque estes de aquí, en principio, sí que se poden sacar do SUEC, porque isto está recollido así. Ahora, a pregunta do millón, quen fai este vial? Quen fai este vial? Porque para poder edificar estes de aquí arriba, habrá que facer un vial que ao día de hoxe non existe, que en parte era, certo é o que recollía este SUEC. Para poder edificar isto de aquí, isto pode quedar fora porque na norma non está recollido. Pero se eu quero edificar aquí ou aquí, como famos se non teño vial? Pois isto son o que hai que ver. E isto lle pasa prácticamente a todo o que é as Bouzas, a Graña, hasta Xoán 23. Esa é unha das cuestións que sinceramente vamos a ter que falar moito, que negociar moito,
que ter moitas reunións para chegar a acordos entre os propietarios e a recibida. Porque sigo avanzando. Esta unidade de execución é a que continúa. O Ponte da Toxa, como ven, casi foi o primeiro, se acordan o primeiro plano que falamos, sí? Para que nos situemos. Isto aquí é o hotel... El puente. O Puente da Toxa, este, como vedes, isto está fora das normas e a día de hoxe queda fora. Isto queda fora. Se vos acordades, creo que foi o primeiro plano, e despois volvo a ele. Pero isto de aquí non é tan fácil deixarlo fora porque está metido dentro da unidade de execución 2012. Isto son as normas subsidiarias do 96. Isto está aprobado. Isto está aprobado. Entonces, aí non genera un problema. Teño que dicirlo así de claro. Nos genera un problema. Isto é o que se proponía, como ven, un vial que había por aquí, este ya va a quedar eliminado. Isto de aquí queda tamén fora, porque por aquí isto queda fora, aquí era a rotonda que se propón. Este terreno de aquí queda fora, pero este de aquí e este de aquí sí estaban nas normas subsidiarias. É certo que as normas subsidiarias é menos terreno. É menos terreno. É certo que é menos terreno. E o que hai aquí, porque aquí era todo. Aquí, como ven, había suets, este todo o que é vermello, o 2 é moito máis amplo. De aí podemos sacar terreno, pero non podemos sacar todo. Isto vai a requerir, insisto, reunións, negociacións, propostas. Seguimos avanzando. E isto é, continuamos, esta é a rotonda que falaba antes, ven, o 2, por aquí quedaría o Ponte da Toxa, máis menos, e este é o que nos dá para Juan 23, ¿sí? Isto está nas normas do 96 tamén. E aquí hai un vial que vai polo medio. Se supón que os viales que están en blanco, se supón que os tiña que abrir o Concello, con cartos propios, con subvencións, con inversións da Xunta da Diputación. Porque quedaban fora, pero os que están metidos dentro non. E incluso estes viales, lógicamente, sería coa cesión dos propietarios para poder edificar aquí, e seguramente había que establecer unha ordenanza que se eu te deixo ceder para que ti podas edificar, vas a ter que construir e facer o vial que che toque diante, como mínimo. Porque, vale, ti podes quedar fora do suet, pero se eu che permito, aproveitando un vial existente que ti podas edificar, vamos a poñer un exemplo, ti tens que ceder 6 metros de fachada para poder edificar. Eses 6 metros de fachada que tes, igual que pasa no rural, que tes que ceder, tes que asfaltar, tes que poñer todos os servicios. Iso é unha fórmula que se pode valorar. É dicir, eu non entro nun suet. Agora, no momento que edifique, eu cedo o meu terreno, pero o que cedes, tes que meterlle servicios, agua, abastecemento e facer a calle. Porque xa yo dicía antes e non lle vou mentir, o Concello non ten cartos para abrir viales, son contados os que pode abrir, e ainda así, Por lo tanto, ahora entraría en discusión este vial que iría hasta o Monte da Vila, hasta o Novo Pabellón, hasta o campo de fútbol, que entraría por Juan 23. Como saben, aquí había unha rotonda que eliminamos, pero que hai que discutir isto, porque aquí está Juan 23, esta rotonda que cortaba por aquí e tiraba, e isto era todo un suet que viña, este era o de antes, este o que falamos, estes son os viales que establecía. Claro, aquí hai unha negociación cos propietarios para que este tramo primeiro que dá este vial Juan 23 con todos os servicios poda ser edificable, pero a parte de atrás das fincas hai que facelas de algún xeito para poder edificar por aquí. A fórmula podería ser, e iso non o teño que decir os técnicos, eu hoxe non me atrevo a afirmarlo, podería ser, eu podería edificar aquí con unha parcela mínima X, vivienda familiar X, a cambio de ceder terreno e de urbanizar o tramo que me quede a mí diante, e a partir de aí sería unha forma de poder facer viales, porque este vial
sinceramente, sería un vial que nos podría dar solución para un acceso e descongestionar o que é o campo de fútbol. Por lo tanto, esta parte vai quedar para outra charla, vai quedar para unha charla que queremos facer en Arria cos propietarios desta zona, porque sinceramente tanto os técnicos como os asesores xurídicos están mirando moito toda esa. E isto tamén, se continuamos este vial para arriba, este é o campo de fútbol, bueno, pois isto sí que estaba tamén recollido, perdón, aquí está mal, no 96, nas normas subsidiarias. Claro, isto era o que se proponía no Peixón. Isto o campo de fútbol se proponía continuar o vial, isto é desde a Villa Bella, ¿no? Aquí isto é Luisa Mestre, sí, Luisa Mestre, subida por aquí, aquí habríase un vial que conectaba con este vial e accedíamos, vale, isto de aquí se pode sacar, non hai problema, pero esta parte de aquí é esta, e isto sí que está recollido nas normas. E xa lles digo, que eu aquí non veño a mentir, poden non gustar o que lles estou dicindo, pero non vimos a mentir. O que está recollido nas normas non é tan fácil sacalo. Non digo que sea difícil, pero non é tan fácil sacalo. Ben, continuamos. Aquí, para que se algún dos presentes, como todos o conocemos hoy, creo que non se vai a moscar comigo, esta é a de Paparón, ¿sí? A casa do cura. E esta é a área que está aquí, isto é Luisa Mestre, esta é a Avenida de Portugal. E esta é a Rosalía de Castro, ¿sí? Nos situamos. Aquí había unha unidade de execución, bueno, que aí o Peixón propoña isto, todo isto zona verde, e isto de edificabilidade, e isto de equipamento público, facer aí unha motora para mellorar. Ahora hai outra proposta, que é certo, porque aquí creo que son a familia, e despois aquí hai outro propietario, son a familia e outro, creo que son os propietarios, se pode estar falando, vamos a falar con eles, e podería haber unha proposta que a través disso quedara edificable isto de aquí, isto soportal, esta é a rotonda, isto sería a locura, e isto sería unha plaza pública aberta. Unha plaza pública aberta, de tal xeito que esta área pasaría a ser unha área de urbanización, de desarrollo, e non un embudo que a día de hoxe temos, porque temos que reconocer que a día de hoxe por aquí pasan todos os camións que van a Virxen das Mareas, a Porto Memos. Entonces, sería unha forma tamén de aliviar o tráfico. Isto está en estudio, como digo, pero tamén está recollido aí. Isto é o da iglesia, esta é a iglesia, e aquí hai unha proposta de sacar o sum este, e nós estamos pola labor de sacar ese sum, non llevemos sentido a este sum aquí, pero que está recollido nas normas do 96. Entonces, isto é o que se proponía, e nós, de feito, este é un dos sums que temos claro que non ten sentido. Abrir aquí un vial para conectar isto, facer isto así, é para aquí unha zona verde e aquí non ten moito sentido. Por lo tanto, este é un dos que máis estamos estudiando e posiblemente ser o primeiro que nos queremos reunir cos propietarios. Espero que en 10-15 días os propietarios de aquí nos podamos sentar con eles e xa les digo, para sacar isto, os propietarios teñen que ter moi claro o que significa. Por qué? Porque as normas do 96 aquí me daban, en certa medida, un dereito. O meu dereito é que se eu teño unha parcela aquí, poda, a través de unha unidade de execución, urbanizar esa parcela e poder edificar algo. Si nós ahora sacamos isto e dicimos, isto fora, pode haber algún que dice, que a mí no 96 me dixeron que eu podía. E xa lles digo que non é unha cuestión fácil, porque hai que recordar que as normas subsidiarias están en suspenso, decreto Cuíña do ano 2002, por lo tanto, eu teño un dereito aí, pero un dereito que non podo exercer porque está paralizado por un decreto Cuíña. Onde está o meu dereito? E a Xunta nos di, hasta que non aprobes Peixón, non podes facer nada. É unha discusión xurídica, cuidado. Por que? Eu, que non son xurista, e lle quero aplicar sentido común, a min que nadie me diga que despois del 96 e do decreto do ano 2002 do decreto Cuíña que eu sigo tendo dereitos aquí. Porque se eu quero ahora pedir unha licencia no municipio para desenvolver este municipio, o Concello vai dicir, non podes porque está o decreto Cuíña. Isto é o Cristo, permítame a expresión, o Cristo xurídico do que estamos falando. As normas están en suspenso pola Xunta. A Xunta nos obliga a aprobar un Peixón para poder sacar adiante. E agora me dicen que hai dereitos, vale? Eu se teño dereito para urbanizar, eu te presento un proxecto para urbanizar, dame licencia. Non xa podo dar porque está o decreto Cuíña. Onde está o meu dereito?
A ese nivel estamos falando. Por lo tanto, non é unha solución fácil. Pero bueno, insisto, esta é unha das primeiras reunións que queremos ter. Eu incluso esta mañá tuve en reunión cos abogados e os técnicos para falar deste e de algún outro, porque, digamos, entre comillas, dos máis fáciles que podíamos resolver. Os máis fáciles, hai outros que como ven que non son tan fáciles. Ben, seguimos. Isto é Castelao, isto é a subida ao Pombal, isto é Entre Hortas, e as normas do 96 recollían isto. As normas do 96 recollían isto. O sea, non é unha cousa que se puxo así no 2014 no Peixón, non, é que xa recollían isto. É certo que o Peixón recollía todo isto. O anterior só chegaba hasta aquí e isto se ampliaba para vir un vial aquí. Lóxicamente tamén nos vamos a ter que sentar cos propietarios de aquí, falar e discutir para ver como resolvemos isto e que solución lle damos a isto. Por qué? Porque é certo que hai unha parte dela que estaba xa recollida nas normas do 96, unidade de execución número 4. Iso son parcelas que están aí recollidas, iso está aprobado, está publicado. Por tanto, isto é lei. As normas subsidiarias é lei, insisto, suspendidas, pero aí están. Ben, seguimos. Esta é outra, isto é Beiramar, isto é Castelao, isto é Escalinatas, sí, nos situamos. Aquí, como ven, tamén hai a unidade de execución número 6 do ano 96. Bueno, aquí se proponía isto por parte do Peixón, e é certo que, en principio, isto pode ter alguna salida, pero os propietarios de aquí non estaban de acordo que se lles metera todo isto aquí. Aquí estamos traballando, aquí estamos intentando falar con eles, xa temos un avance, unha proposta que non é definitiva, pero en principio esta parte de aquí quedaría fora do sur. O sur abordaría isto con un vial interior que a ver como resolvemos, que non é fácil, pero en principio esta parte de aquí sí que quedaría fora deste sur, porque as alegacións que tiñamos principalmente eran por esta zona de aquí. Isto queremos estudiarlo ben, pero en principio isto quedaría fora e este sería o sur que podemos seguir mantendo, porque nas normas estaba. E por certo, porque aquí non todos os propietarios estaban en contra. Non todos os propietarios estaban en contra. Esta é a de Don Jacob, se non me equivoco. Sí? Esta é con das señoritas. A Don Jacob, como vedes, era unha unidade de execución moi potente que estaba no 96, a unha e a dúas, que recollía todo este ámbito, que o Peixón proponía todo isto, aquí había un vial, que isto de aquí hai que discutirlo. Ahora ben, é a única parte que podemos discutir. Isto de aquí seguramente non quede así, esta parte de aquí. Ahora, o resto, os propietarios desta parcela, que son 6.000 metros, están pola labor de facer un suelo. E se eles están pola labor, non lle vamos a dicir que non. A máis cedendo parcela a Casa do Jacob, cedendo parcelas e cedendo espacios a nivel público. Por lo tanto, isto non lle vamos a dicir que non, por iso isto tampouco se retira, porque os propietarios están de acordo con isto. Se os propietarios están de acordo, non temos nada máis que dicir. E este é outro dos problemáticos. Este é outro dos que nos está dando moito dolor de cabeza. Moito dolor de cabeza. Para que nos situemos, isto é a Carballeira, isto de aquí daría máis ou menos con Chases, isto é a avenida Alexandre Bóveda e a Carballeira, non? O que falaba antes de Golosos, que máis ou menos del Cadel por aquí. É que esta unidade de execución a número 3 tamén estaba nas normas do 96. Cuestión, por certo, que os redactores e os anteriores promotores do Peixón do 2014 xa puderon explicar todo isto bastante, non? Porque estas cuestións non se explicaban, non se dixeron, e agora veñen os problemas. En calquer caso, isto está publicado, isto está no 96, e isto é todo unha área de actuación así de grande. O Peixón proponía isto é a Carballeira, isto é a que daría a zona de Golosos, para que me podan entender, e isto é o que sale xa para a Terra do Porto, sí? Como ven aquí, todo isto está incluído. Aquí había un suelo que nós, este de aquí, xa sacábamos, e como ven, nós estamos estudiando retirar todo ese sum, porque a maioría dos propietarios de aí diciron non queremos ese sum. Este sería o suelo do que estamos a falar.
E como ven aquí, o zoom non aparece. Aquí se podría edificar no fronte deste vial, aquí se podría edificar no fronte deste vial. É certo que os propietarios aquí, do interior de aquí, non poderían edificar, pero, bueno, é o que pedían desta proposta, que siga todo iso zona verde, equipamento público para poder só edificar aquí e abrir estes viales. Abrimos isto, pero isto é a proposta que nós estamos estudiando, pero os asesores nos din, cuidado, que isto está recollido nas normas subsidiarias e eliminado non é tan fácil. Non é tan fácil. Por lo tanto, isto está publicado e aí aparece. Estamos estudiando iso, como vedes, xa tiñamos un avance, isto era o que falábamos antes de conchases, aquí había un zoom, aquí había outro zoom, e aquí hai ese zoom. Estes aquí non nos generan problema porque nas normas non estaban, pero estes sí, porque nas normas sí estaban. Sí estaban. E agora falamos de outro que a nós tamén nos chama moito a atención, que non lle vemos moito sentido, sinceramente, creo que non ten moito sentido, pero que está recollido nas normas. Isto é Alexandre Bóveda e isto é Rosalía de Castro, isto é o colexio, a esquina aquela, que por certo está bastante mal. Isto de aquí, isto está mal, non? Bueno, isto quedou fora, pero este suelo de aquí está na execución número 17. O Peixón propunha isto é o colexio, isto é Rosalía de Castro, isto é a Avenida de Portugal, e como ven, aquí, isto de aquí non é fácil sacalo por esa mesma cuestión, porque que está nas normas. Aquí o temos, ano 96. Entón non xera problema. Ben, como o zoom que hai nos conchases nas normas non aparecía, se pode eliminar, aunque é certo que aparecía este vial, este e este. A discusión agora é como sacamos adiante esos viales. Pero, bueno, en principio isto podería quedar así. Agora, isto de aquí, pois non é moi fácil sacalo. Volvemos a insistir. Todo isto que acabo de relatar con estes zooms e sweats, a Graña, Bouzas, Carballeira, bueno, todos os que acabo de relatar, son os que queremos empezar a reunirnos a partir de xa. A partir de xa, cos propietarios e ir tomando decisións. E prácticamente estes son a maioría dos planos que queríamos observar. Quero dicir unha cousa para que tampouco se decepcionen algúns dos presentes, a ver se consigo ir ao plano inicial. A permitir, e ahora xa quedo aberto as preguntas que queran facer. Pero, ainda que o plano inicial non é moi bo, este non é moi bo, aquí aparecía unha serie de sweats que, por exemplo, todos estes está en discusión, teño que reconocerlo, o número 11 está en discusión, porque había algúns que sí estaban pola labor, pero todos os demais están eliminados. Todos estes sweats de aquí están eliminados. E outros sweats que hai por aí tamén están, o de Senriñas está eliminado. Pero, curiosamente, en Senriñas, acórdense que aquí había un vial, en Senriñas, que isto todo era o sweat, en un rol de. Pero é certo que esta parte de aquí, as normas sí que recollían unha execución, vamos lá montar. Pero, bueno, iso é para outras xaras. Que quer decir? E estes de aquí non van a ser tan amplios como isto, ni moito menos, pero é o que lles decía, estes de aquí están recollidos nas normas, destes son os que temos que falar. Estes quedan eliminados e estes quedan eliminados. Estes xa non están no Peixón, non están, pero, insisto, vamos a seguir falando e mirando. Entonces, nada, remato xa, remato agora. Entonces, como saben, hai uns que se eliminan directamente e aqueles que aparecían nas normas subsidiarias son os que nos están dando problemas xurídicos, non problemas técnicos. Me pasei de frenar. Porque quero rematar con unha cuestión técnica. Unha cuestión técnica que... Pero
Quero decirles unhas novedades que si estamos introducindo. A día de hoxe, no casco urbano só se pode edificar con un máximo de 14 metros de fondo. Bueno, isto se amplía a 2 metros máis, 16, por lo tanto se gana edificabilidade. De tal xeito que os 14 metros temos 16, os baixos siguen sendo 25 metros, pero a partir da primeira planta, 16. Estamos ganando 2 metros de fondo, son metros cuadrados. Pero a maiores, para instalacións hoteleras ou aquelas instalacións que necesiten instalacións auxiliares, un ascensor ou outro tipo de elementos, se vai a permitir ampliar eso sin que compute. Por lo tanto, cambiamos o fondo a 16 metros e podemos darlle 2 metros máis de vuelo. Por lo tanto, estamos ganando máis, 16 metros de fondo, máis 2 de vuelo, e aquí non aparece, pero ordenanza de hotéis, non vai haber unha ordenanza específica, porque claro, eu podo pedir hoxe para facer un hotel, imaginemos que lle damos a un hotel que poda facer fondos de 25 metros, e chega dentro de 10 anos e o hotel xa non é hotel e quere cambiar no edificio, teria unha ventaxa respecto a outros que non poden ser, pero que sí é certo que se amplían 16 metros, máis 2 de vuelo e máis instalaciones auxiliares para ascensores. Si non me equivoco, e os técnicos, ou entendí ben os técnicos, que hoxe non están errados, pero sí, porque eu non me li na lei nin no reglamento. Pero é dicir, será máis edificabilidade, pódese edificar máis e se vai a dar solucións aos hotéis. De feito, en algúns suelos, en algún suel, se pode permitir, pero é unha cuestión que se falará máis os técnicos, dar unha certa de libertad de construcción, onde algo así que ti lle podes dar o mesmo de altura e o mesmo que retranquees respecto ás edificacións colindantes. Pero é un tema que ahora é máis farragoso e como non o sei moi ben, prefiro deixarlo aí. Ahora, ganamos 2 metros de fondo, vamos a ganar un pouco máis para darlle volumen e para poder implantar todas estas instalaciones que os hoteles necesitan, tema de ascensores, escaleiras auxiliares e cousas destas, e creo que nese sentido vai quedar mellor resolto o problema, pero iso queda pendiente xa para as ordenanzas. Bueno, isto era o que lle tiñamos que contar hoxe, eu xa remato, quedo aberto a todas as preguntas que me queran facer. Insisto.